Vale. Obsérvese. Ben, Xacobeo 21-22. E hai que iluminación está aí na Torre do Reloxo da Catedral. Que iluminación. Ben, nesta ocasión, ao longo dos anos 22, o Xacobeo por mor da pandemia do coronavirus. Ben, entón, durante o ano 22, a Porta Santa permanecerá aberta. Esa que ves aí é a Torre do Reloxo. A torre barroca que construiu Domingo Antonio Andrade. Vedes? Que maravilla. Esa está na Praza da Quintana, estando para este lado de aquí, estando eu neste momento na Praza das Praterías. Escaleiro de aí que sobe para a Praza da Quintana. E agora imos ir á Praza do Obradoiro. Atención. Vamos á Praza do Obradoiro. Ben, isto, aquí está vendo obras, por iso parte da catedral non se ven, porque vou poñernos andames para as obras. Tamén debo haber demoras por culpa da pandemia, pero sigamos para baixo. Sería unha tenda. Vamos a ver. Ben, non isto non é catedral, pero bueno. Colinda con ela. Vamos a ver, vamos abaixo. Vamos a ver, vale. Aí está o Hostal dos Reis Católicos, que agora xa está en funcionamento, é do que fixera o ano pasado, 2020. Antes o verán un vídeo. Vale, observad. Temos zonas colindantes para a catedral. Este é o Museo da Catedral. Museo Catedral de Santiago, Espacio Maestro Mateo. Ben. E, ben, esas horas non se pode entrar, pero claro, nese museo podemos atopar reliquias, arte, etc. Os limpezas non se poden tocar. Aquí temos, observade, todo o que hai relevante. Esta é a porta de entrada. Ben. E agora estamos vendo a fachada barroca do Obradoiro, que está na Praza do Obradoiro. Os Torres das Campás, o máis coñecido da propia Catedral de Santiago de Compostela. Vamos para atrás para ver mellor. Igual o movimento non me fixo focar moi ben. A ver. Vamos a ver. Se estuve un poquinho máis ali, vemos mellor. Claro, agora con ese momento non se vai enfocar ben. A ver, vedes? Vale, ceo nocturno. Ben, aí a temos. A fachada que na etapa barroca construíra Casas Novoa. E aí, claro, aí temos o edificio Pazo de Raxoi,
onde está a sede municipal de Santiago de Compostela, o despacho da Presidencia da Xunta de Galicia. E aí, o antigo Hospital Real de Santiago de Compostela, que fundaron os Reis Católicos, convertido nos anos 50 por Franco nun hostal de 5 estrelas, que por iso se chama Hostal dos Reis Católicos. E todo isto é a Praza do Obradoiro. Xa noutros vídeos houve mención ela tamén, creo. Pero o máis importante é que esta praza, por exemplo, tamén se chamou noutrora Praza de España. Ben, nos comentarios poñereivos o significado da palabra Obradoiro para unha orientación. O máis importante, pero tamén se chamou Praza do Hospital. Praza do Hospital polo Hospital de Peregrinos que está aí atrás, o Hospital Real de Santiago de Compostela, agora o Hostal dos Reis Católicos. No outro vídeo que vía del, que fixera o ano pasado, aló pola primavera, antes do verán, entón se fai un ano e pico, aínda que non moito pico, aínda non foi ano e medio, pero xa se está chegando a ano e medio, que fixera aquel vídeo. Ben, estaba pechado por mor da pandemia, agora está en funcionamento, como ben se pode ver. En fin, observades? Quen veña a Compostela que non quede sen entrar pola Porta Santa. Tamén estará aberta durante o ano 2022 polo alongamento do Xacobeo debido á crise do coronavirus. É que neste ano santo Xacobeo, que parece que a pandemia segue existindo pero que vai a menos, vai redimindo, pois este o apóstolo Santiago moi milagreiro para que durante o 22 tamén nos acompañe cos seus milagres rebaixe a gravedade do asunto. E con isto e un biscoito, aquí rematamos. Aguriño, e grazas.